estamos aquí para explicarvos como creamos a nosa empresa, Aceitunas Lindonguis. E recorda, Aceitunas Lindonguis do horto á túa casa. A cadea económica. Nosotros, para plantar o olivo, temos que ter un terreo onde plantar. Para plantalo, vamos plantalo a finais de outubro. Despois vamos recoller as aceitunas, levaremos á fábrica, donde na fábrica van pasar por 3 máquinas. A primeira máquina vai quitar o hueso. A segunda vai enchelas de anchoas que as compramos na reina do Cantábrico. E a última vai metelas nuns frascos que teñen o noso logo. Recursos humanos. Para a tenda vamos precisar de 50 persoas, para o horto 150, para a fábrica, xa que é moito traballo, 100. E por último, pero non menos importante, para os camións 6. En recursos materiais necesitamos un terreno onde plantar as nosas aceitunas. Tamén uns expresores que son unhas máquinas que botan auga. E unha tola ou unha almazara que preparan a aceituna antes de ir á fábrica. Xa na fábrica, unha serie de máquinas como a desguasadora ou a inyectora de salmuera. Tamén unha parcela onde meter a nosa tenda e un camión con os nosos logos pintados. O PVP é 2,50, que é barato. Recursos económicos. Nosotros vamos gastar 206.000 euros. A nosa publicidade trata dun QR para ver o noso anuncio. Védeo. Logo temos un cartel. Facedelle caso ao neno, que boas están as aceitunas Lindonguis. E tamén, recorda, entra na web www.aceitunarlindonguis.gal. E se queres ser tan bo como a Messi, compra aceitunas Lindonguis, xa o vedes. A nosa bibliografía é laespanola.es, www.google.es, www.wikipedia.org e www.youtube.com. Aquí remata a nosa explicación. Espero que vos gustara. Adeus e ata outra.